Cando baixaba o mar era cando te tiñas que empezar a moverte, a traballar. Traballaban as algas tamén, pero traballaba moita xente, eh? O gamote había que cargala no tractor e os fucos tamén. Ah, e outra había que cargala no camión, pero collela en sacos. Entonces, pa cargalos había ou unha muller grande como a min, ou un señor dos que iban poucos, para levantar o saco da alga, e despois todos en caravana, de uns pa outros hasta chegar ao sitio do camión. Iso como facíamos. Así che era a nosa voluntad. Por exemplo, a riza era a que dicían que iba pa penicilina, dicíase. Nosotros non sabemos porque non estudiábamos daquela, miña filla. Solo traballábamos. Éramos máis mulleres. Mira se éramos atrevidas, eh? Ningunha sabía nadar. E ao mellor vir a ola e suspenderte un pouco, pa respirar un pouco e aguantar o saco, que non che levaran. Érache moi duro, eh? Sumergerte, volverte a levantar. Ai, que discutíamos moito, discutíamos e riñía cas mulleres, porque mandaban máis as mulleres que a min. E a responsable era eu, caramba. E entonces, a ver que carallo fas? Móvete. Iso era o noso temperamento. Sí, que te obligaba a ceder, a rir, de verdad. Sí, eso non preguntaba eu aos meus fillos como facía, non? Sí, era verdad. Había que traballar. Era pa a terra. Te poñías aí en montós ou levábase pa a terra como estiércol das vacas. Riza, que era a primeira que collíamos, que non pesa nada. Este era o que facíamos os sacos. Aínda hai outra, pero non a vexo por aí. Hai outra. Eu botámoslle a culpa a todo o mundo, eso non pregunta por aí a xente como a min. Desde que houbo chapapote desapareceu moitas cousiñas. Moitas. E esas ervas que había no fondo do mar que tan bonitas, pois tamén dicen que desapareceron por algo. Non sei. Esto estaba cheo dun lado e outro, eh? Quixera eu que sacara esa fotografía cando había cabalos e mulleres e homes aí peleando pa coller máis cestos ou máis cargas, pero acabouse. Acabouse. Eu, de 12 anos, empecé a ir a vender a Vilanova. Cando vendía o rulero e cando nos chegaba ao noso tope dicíamos mío. Chamábamos Angelita, que peixe? Home, hoxe non, non, que estou surtida. Ao congrio, Ao congrio e ao pulpo, e ao que cadrara. E ao que cadrara. E ao que Esas viñera. eran lanchas pequenas. As de Burela eran barcos grandes. Non, moi grandes non eran. Non era moi grande. No, eran máis pequenas, tamén había pequenas. Había pequenas que á venta de pola tarde, pero á venta de pola mañá eran os barcos grandes que salían todos os días Sí, todos e entraban os días. en Burela. Ai, señor. E había os tamén do Gran Sol. Ah, había Os que do Gran Sol tiñámoslles que pedir por clemencia que nos deran unha pouca de merluza. Bota contas, tanto po peixe, Ai. algo po coche, nin iba, nin vai, nin ven. Nin ven. Todo era ganancia. Todo era ganancia. Todo era ganancia. Todo era ganancia. Así que como non habían facer? Traballar había. Traballar, había que traballar como unha perra. Dicía un home de Foz: "As bicicletas non andan cunha roda, que andan con dúas". E despois botábamos todo de memoria. Ai, de memoria, todo era de memoria. Todo de memoria. E ahora iba eu xa cun burro que tiña, e pelola con outra burra que tiña miña, que non valía un ral. Deixei a pelola, dixen eu, has de cansar de darlle paus. <laughs> Ai, o noso era moi bon e moi fino, e por desgracia morreu electricutado. Ai, o meu cable na cuadra, e elo vai. E elo vai, e rau. E mira, isto todo, botaban os aparellos. Ai, todo sí, este jardín. Todo, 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 por abaixo, por E nosotros daquela, como se lavaba todo á mao, viñamos botar aquí a roupa ao clarío. As redes todas as botaban por aquí. As redes botábanas por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. E despois as redes, en frente da nosa casa o palleiro do burro, no solar ese que é de Teodorito ahora, tiñamos o palleiro, pa coller a palla po animal, antes nin te denunciaban, aunque tuveras de todo, nada, era distinto de ahora ahora non se pode mover un. Nada, non se pode. Tes os oficios, nada. Xa te joroban. Xa te joroban. Pero antes nada, nada, nada de nada. Nada de Éramos moi unidas. Íbamos á casa destas, íbamos á casa das outras. Cambiou a vida, como cambiou. Cambiou, cambiou pa ben. E cambiou. Bueno. Se fora pa mal, se cambiara pa mal ou cambiou pa ben, habíamos fixar máis diso. Pero, en así fin, que a vida é vos así. A vida. A vida dáche moitas dáche voltas. moitas voltas. La vida es un tango y la muerte un paso doble. <laughs> Iso digo yo eu. La vida es un tango y la muerte un paso doble. E dizo da gallega, a cabeciña non para, tenche boa razón. É. Dizo da gallega, a cabeciña non para. E ten razón. Pois empecé xa a fábrica aos 15 anos. Traballei no bonito, traballei no chicharrón, traballei na anchoa, e despois dos que o facían levábanos pa unhas mesas e nosotros metíamolos nas latas, empacábamos. Eu traballei na de Damián, pero moito máis nova que ela. Eu traballei Empecei despois, moito despois, con 14 anos empecé eu. Entonces era tan pequena, tan pícara, que cando viñan os inspectores, escondíanos o profesor, ao encargado. Ande aquel entonces non se sabía que había que asegurar a xente, porque éramos así tan, non nos enseñaban a outra cousa, máis que a non saber. Había que traballar. Eu levantábame ás veces ás 5 da mañá para quitalo do suelo. E logo salíamos ás 8 da tarde da fábrica, e nin peluquería nin nada, ibas pa Bahía, pa pista do Bahía. Todo contenta, e non había cansancio, non había nada. E a min ir á fábrica gustábame. Tamén a mí me gustaba ir á fábrica. E de noite, cando viñamos, xogábamos un pouco aí á corda antes de ser hora, e viñamos todas maquilladas, labios pintados. Xogábamos á corda antes de entrar pola tarde. Na carretera. Eu traía a veces aquí unha flor. Sí, de verdad. Despois íbamos pa dentro, traballar. A fala mariñeira ten as súas características que se vanse dando a medida que se vai transcurrindo o tempo, en función dos oficios, en función das tipos das persoas que van neses barcos ou que están en terra. Na vida cotiá aquí nesta zona, os mariñeiros falan igual no mar que fora. Suben no coche e dicen: "Onde te levo?" Pon proa a tal sitio. Aquí aínda Ton aínda vai ver o mar. Dice: "Vou ver o mar", e vai alá á punta aquela e mira como fai o mar naquela pena alí, si chapotea dun xeito ou doutro, sabe si o mar vai estar peor ou mellor. Eu creo que todos os que nacemos na beira do mar, sexamos gaiteros ou non, influímos. Se me falta o mar, evidentemente fáltame algo. Aparte de que o mar sexa Dea cousas boas e malas tamén, non? Porque, aínda que a culpa non ten el, o home é o que se meteu no mar. E o mar, por suposto, está sempre presente en min. Quen non escribe poesía pode ser un gran poeta tamén, eh? Porque a poesía é unha forma de entender a vida, de entender o mundo. O oficio este é o mellor oficio que hai hoxe neste mundo. A miña vida no mar foi moi agradable, se queres, moi agradable. Foi moi agradable porque sempre me gustou. A miña cousa que non se me olvida nunca, xa lle expliquei o outro día a esta, xa non se me explica, non se me olvida nunca, porque eso afogouse un home andando ao mar. Tuvo un fallo, pasou por encima do aparello, iba po rancho e caeu ao mar. E ese foi o disgusto máis grande da miña vida. E non se me olvida nunca. Vou ao cementerio e o primeiro Padre Nuestro é pa el. Diante de meu pai e de miña mãe, pero o primeiro Padre Nuestro é pa el. Sempre vou alí. Bueno, pois agora mesmo estou cosendo unha avería que se fixo, unha avería da rede que se suélese facer moito, e entón hai que romper, hai que preparala pa cosela, pa poñela como estaba antes, facendo malla a malla. Isto, Lupe dedicouse moito a isto. Isto chámase afeitar, chamámoslle nosotros afeitar. O coser é o mismo, solamente que antes rompíamos a rede e tiñamos unha rede sola. Botábamos alí encima do muelle e xa podía quentar o sol, xa podía chover, xa podía facer frío, que había que cosela alí. Salín da escueliña directa, sin vacacións nin nada, a traballar. Mentres vive, agradecereille a meu pai pa donde me mandou. Hai moitas cousas que aprender no aparello. Pa ser redera, hai moitas cousas que aprender. Non é coser este aparello solo. Hai que saber para non quedarte sin traballo, hai que saber facer nasas, hai que saber facer trasmallos, miños, volantes, volantillas, de todo. Que empecé no ano 63, acórdame perfectamente, cando mataron a Kennedy, que estaba eu escoitando na radio, e estaba cosendo no aparello. Outras iban á fábrica, pero miña nai, como iba á fábrica, non quixo que eu fora á fábrica. Dixo que non quería que a súa filla estuvera na fábrica, porque sabía o que era, mollada. A súa filla mollarse. Non. E eu tamén me mollei no aparello despois. Pero ela, como eso non o sabía, pois... En fin. Que é unha experiencia bonita, volvería a empezar. Dígovos a verdad. Pa min. E nos anos 40, Foz era o primeiro porto pesquero da provincia de Lugo e de cabotaje, era o primeiro. E no ano 36 os mariñeiros pedía que se fixese un porto fora de ría, non? Porque dicía que se non era así, nunca Foz sería un porto tal, non? Acabou por non poder entrar os barcos, de feito, empezaron a desaparecer os barcos de aquí, desapareceron ao marcharse a outros puertos, porque aquí non podían entrar. Esta era a tripulación do Gavilán del Mar, que era un dos barcos senlleiros de Foz, un dos que máis pescaban, digamos, non? A Xica, que foi a pescantina máis carismática de Foz. Esto está basado nas empresas de Damián López, non? Sí, recordo perfectamente, sí. Recordo, sí, era un reportaje das empresas, sí, porque Damián López era moi fuerte daquela, Tiña serradoiros, tiña barcos, tiña un barco que se chama Sofía, outra Adela, que eran os nomes das fillas. E claro, pero hai moitos anos deso, era un chaval. Un día miña nai díxome: "O amor é unha sardiña en lata". Un día miña nai díxome: "O amor é unha obra de arte en lata". Filla, sabes de onde vés? Vés dun viveiro de mexillóns en lata, detrás da fábrica, onde podrecen as cunchas e as caixas de peixe. Un fedor imposible, un azul que non vale. De alí vés. Ah, dixen eu, entón son a filla do mar. Non, eres a filla dun día de descanso. Ah, dixen eu, son a filla da hora do bocadillo. Si, detrás, entre as cousas que non valen. O mar de Foz, amiga, é o mar dos mariñeiros. Ten camiños de gozo e camiños tristeiros. Eu a navegar. O mar de Foz, amiga, de rosales floridos, polo que navegan os versos máis velidos, eu a navegar. Eu vin en Foz a cada un co seu afán traballando arreo pra ganar o pan, que le dice meu amor, ver como cunde a labor. O mar de Foz, amiga das escumas, come rosas e as ondas enamoradas a cantar presurosas eu navegar. Mariñeira, ti has de ser do meu corazón redeira. Dime que si, mariñeira, dime que si. Que ti será a redeira que me cosa as miñas penas. Dime que si, mariñeira, dime que si. O mar de Foz, amiga de gaivotas e navíos, leva por mareas os sonos máis enguidos. Unha noite de inverno das máis oscuras tentou o demo de cisuras por amor dunha rapaza máis festexeira que as flores que nacen na primavera. E petando coa moca dando ataruxos, cheguei á Margarita, brinquei o río e seguín cara adiante, seguindo ao frío. Vosas doces soedades no meu corazón van, terras humildes de Fondós e de Marzán, onde as redes mariñeiras a enxugar están, no medio das medas e dos medeiros do pan. Foz érguese fermosa como unha canción, nos beizos a cantiga, na má o timón. Pra loitar co mar e pra abrir o terrón, fai falla ser valente e cómpre corazón. O roxo das algas é como o do caravel. Pobos senlleiros, de espírito sempre sinxel. Si vos asentais na terra, o mar é-vos fidel. Mais, acabei.